make my war paint fit. I do my heat big bit. Mugada. Regresa a casa pequena que tes no país de Arnoia. Esa é a túa misión. Ende xamais despreces a axuda que che brinden sen interese. Nin o obsequio das criaturas do bosco, miña nena. Agárdate un camiño escuro no que non poderás distinguir os inimigos dos amigos. Tes na túa mão a estrela que nas terras de Arnoia chamamos Libredón. Non esquezas xamais que o Libredón é a doa dos príncipes secretos. Vai! Libertad!